Dozón chámanse un lugar, unha parroquia e un concello pontevedrés. Recíbeno do río que nace no municipio, coñecido na actualidade como Asneiro, pero que na Idade Media se chamaba Dezón, un diminutivo de Deza, río do que é afluente e que tamén bautiza unha terra medieval e hoxe unha comarca. No resultado actual do topónimo Dozón produciuse unha asimilación de vogais, proceso polo cal a vogal da sílaba inicial orixinaria se igualou á final. Deza e o seu derivado Dozón son topónimos de orixe prerromana e non hai certeza sobre o seu significado.